en español se vería que o presidente da Cámara mirando o godo fala mellor español que eu. Entón, bueno, vamos a facer intervención galego, bueno, saudando os membros da mesa e os presidentes de cámaras, alcaldes e alcaldesas que están hoxe aquí, e agradecendo ao alcalde da Uriña que nos invitara hoxe aquí, tanto a Consellería de Infraestructuras como a mí mesmo en nome da Xunta de Galicia, para apoiar un proxecto que creemos, clarísimamente creemos que ten que salir adiante. Ahora vou intentar explicar por qué. O primeiro é, a veces este tipo de reunións, uno se pregunta se valen para algo, se teñen alguna incidencia despois no resultado que se busca. Eu creo que sí, sempre todas as grandes infraestructuras empezaron por unha decisión política e por unhos representantes políticos e sociais que intentaban transmitir a necesidade de que esa infraestructura se fixera. Por lo tanto, estamos no comezo dun camiño, iso que estamos facendo aquí hoxe, sin pretender que ninguén se quede sin nada, cada un ten dereito a reivindicar aquilo que cree que necesita para os seus territorios, pero nós temos que facer exactamente o mesmo. E cando os recursos públicos son escasos e hai que priorizar, está ben que se vexa esa unión transfronteriza, ademais, entre concellos galegos e cámaras portuguesas para que se vea que realmente estamos todos no mesmo e que nos interesa as dúas partes. Por lo tanto, eu quero agradecer e invitar a que estiveron a idea de buscar esta unión e buscar a implicación da Xunta de Galicia. A veces, na Xunta estamos mirando máis as relacións transfronterizas máis achegadas hacia os grandes núcleos de población, tanto os nosos como os portugueses, máis hacia a costa atlántica, e despois non hai que esquecerse nunca, como xa se dixo aquí, que existe un territorio moi grande onde viven persoas e que teñen dereito tamén a servicios. Isto se chama a Galicia, ahora se chama, se debe chamar a Galicia vaciada, España vaciada, Portugal vaciada, aí vive moita xente. A mí non me gusta ese nome, porque hai moita xente que ten dereito a que se den servicios fundamentais, ainda que tarde máis en chegar. Pero creo que o momento de que chegue é agora. Efectivamente, nós estamos a punto de poñer en marcha o AVE, ou eso creíamos, como decía o Consello de Infraestructuras. Só nos acaban de dicir, esperemos que non sexa así, que se anuncie un novo retraso, pero en todo caso as cousas están moi avanzadas e estaremos vixiantes para que o AVE funcione cando se nos dixo, cando tiña compromiso o Goberno de España, e que, desde logo, para o ano 2021, un Xacobeo, que vai ser o maior acontecimiento cultural en Europa, ten que estar en funcionamento sen ninguna dúbida. E, polo tanto, temos que aproveitar todas as oportunidades para darlle máis utilidade a esa gran infraestructura. Xa só por eso valería a pena facer esta conexión, que, como se dixo aquí tamén, supón un esforzo máis importante da parte portuguesa que da parte española, por a longitude, por investimento, pero ao final lle vai servir as dúas partes. E, por tanto, teremos que pedirla conjuntamente. Nos trasladaremos, cando se nos pregunte, que se nos pregunta sempre cales son as nosas prioridades para que se debatan nas cimeiras hispanolunsas. Isto vai ser unha prioridade para Galicia fundamental, e tamén, por suposto, a Comisión de Cooperación e Desenvolvemento do Norte de Portugal, que é o órgano co cal falamos como Xunta de Galicia. Xa o fixemos hai uns días, sabendo que iba a haber esta reunión, pero volveremos a insistir e volveremos a facer o que sexa necesario para decir que entre as prioridades que creemos que se teñen que desenvolver entre Galicia e Norte de Portugal está facer esta conexión e facer, insisto, aínda que non sexa unha competencia directa da Xunta de Galicia, é certo que temos a nosa capacidade política para dar a nosa opinión, lugares onde a nosa voz se escoita, e desde logo podo dicir que se escoitará a voz da Xunta de Galicia onde corresponda, onde creemos que sexa útil, para decir que creemos que xa é hora de que se faga esta conexión e que vai a beneficiar a moita xente do lado da fronteira portuguesa, pero tamén do lado da fronteira galega, e en todo caso lle vamos a dar maior valor todavía ese enorme investimento que é o tren de alta velocidade e que merece ser posto a disposición con accesos dignos e con accesos rápidos de moitísima xente, non só da xente de Galicia, que tamén, sino, por suposto, de todo o territorio portugués, que con esta conexión obtería unha distancia moi razonable. Por lo tanto, isto que estamos facendo aquí